Mira, ese. Quen está? O Concello, a Escola Naval, por a Gracia. Bueno, boas tardes a todos. Boas tardes a todos e a todas. Boas tardes a todos e a todas unha vez máis. Grazas por estar agora na xornada da tarde, que realmente o culmen do evento de hoxe, no que pola mañán estivestedes presentes todos vos, para a xente que estivo vendo en streaming, grazas por participar. Agora vamos a presentarvos o proxecto de revitalización estratégica da Illa de Tambo de Sergio Portela, que é un proxecto arquitectónico e de desenvolvemento sustentable, penso eu, despois de ver a exposición que tivemos a oportunidade de visitar esta mañán. Deixarvos con Sergio, que é arquitecto, escultor, pintor, reside en Pontevedra. Todos coñeceredes boa parte da súa obra porque está en edificios e prazas públicas de Galicia e do resto de España. E agora, pois, temos o prazer de contar coa súa proposta no Concello de Poio para que no proceso de transferencia e de cando teñan o Concello a titularidade desta illa, podamos integrar este proxecto, se é posible, no que vai a ser o futuro da Illa de Tambo. Non vos digo nada máis, só que gracias por asistir e paso a palabra a Sergio. Grazas. Moitas gracias. É unha honra e unha alegría poder estar aquí entre todos vos. Os agradecementos, lóxicamente, ao Concello de Poio e aos membros da Corporación, a Escola Naval, ao Mosteiro de Poio, ao subdelegado de Defensa
E as asociacións da Comisión, especialmente a Asociación Illa de Tambo, que tamén se portou en todo momento. Agradecer tamén o traballo de Lino Pazos, que é un libro sobre Tálabo, que é como se denominaba antiguamente esta illa, e todos os estudos que fixeron dende a Universidade de Vigo, que son moi exhaustivos e moi serios sobre comprometidos tamén. O que se pretende aquí é plantexar unha revalorización estratégica, porque a illa non é só a illa é a contorna, e ademais é unha perla da ría de Pontevedra, e ten todo é imposible estar centrado nun territorio como este sin contemplar todo o redor, que é toda a extensión da ría e as rías en xeral, especialmente as rías baixas. Digamos que todo este traballo ten previo unha investigación, unha investigación de tipo documental, arqueolóxica, ten antropolóxica tamén, historiador, como Fortes Bouzán, que axudoume moito a entender que era e como levaba o proceso de moitos séculos a illa. E, por tanto como estiveron esta mañán xa falando, por exemplo, da xeomorfología da illa, da xeografía, da historia e tal, eso non vou a tocalo, nin antropoloxía tampouco, para non estenderme e ir directamente un pouco ao tema do proxecto. Pero que saibades que hai un estudo longo e minucioso de 6 meses de como se trata desde unha poliédrica visión, e por eso tamén esta exposición trataba diso, de ter un criterio desde distintas posicións para entender, creo que como se deben facer os traballos, entender de unha maneira global, dende puntos de vista profesionais distintos, como se pode abordar, en este caso, unha proposta. Esta é unha fotografía que fixen eu dende a costa coa illa dos Ratos, aí pequeniña, con ese eucalipto, e que pode ser tamén un cuadro perfectamente de Turner. A illa non só é un espacio que ten que verse con unha visión ni social, ni económica, ni política, ni estratégica, sino que tamén é todo ao mesmo tempo. E, ademais, tamén importa o punto de vista artístico, tamén, no que me compete moito, como, por exemplo, este cuadro de Ovidio Murguía ou esta fotografía de Sainza Torres, que mostran un pouco a beleza da propia illa no seu contorno. A ría ten, dentro das Rías Baixas, está, por moitos casos, ten un contexto real, hoxendía, no século XXI, moi importante de abordarse de moitos temas diversos tamén, como estamos falando. Temos unha cidade, que é a cidade de Pontevedra, con moitos perigos para a illa contorna, de contaminación, especialmente. Temos o Porto de Marín, con unha densidade tamén moi potente, un crecimento moi forte. Como vendes, o Porto de Marín neste momento parece grande comparado co que a illa a vai comendo. Isto significa que os cambios de circulación de augas e erosión que decía Gonzalo esta mañán nótase porque, claro, se vai comendo o mar vai dando resposta. Temos un río, que é o río Lérez, que desemboca aí na ría. Vendes que tamén ten as súas cousas, como, por exemplo, toda a area que trae consigo, todos os nutrientes tamén que trae consigo. De feito, as Rías Baixas é un ecosistema extraordinario pola cantidade de cousas que se misturan nel.
que estamos falando tamén incluso das augas mediterráneas que suben, se mezclan, e tamén das grandes corrientes atlánticas que, ao introducirse nas rías, crean un sistema entre auga dulce, auga salada e temperaturas diversas. Eso que fai tan especial estas rías, porque se sigue explotando, sobreexplotando as rías, e as rías parece que non paran de dar froito. E iso é un caso excepcional. Iso é por la cantidade, polo lugar tan máxico que ten, non, deste compendio de cousas. Casi é o clima, que é un clima atlántico, evidentemente, pero ten unhas tendentes mediterráneas. E non é casualidade que sexa o fundador da cidade de Pontevedra, Teucro, un griego, verdad? E que se chamaba Tálabo, tendo en honor aos ancestros de Teucro. Entonces, Tálabo, Tanabo, despois, hoxendía Teucro, o digo hoxendía Tambo, se fai referencia como a un tumulto, non? É un tumulto. Falaba de Claudio das Mouras, da moura que había aí cando alguén morría, e de todo o valor simbólico que tamén ten a illa, porque non só son, digamos, puntos de vista neutros, digamos, é un paisaxe que podíamos determinar que é un paisaxe cultural. A illa xa é unha mistura entre a propia natureza e o propio desenrolo dos seres humanos durante o longo espacio de tempo. Por lo tanto, romerías, contos, lendas, historias, refráns, todo eso tamén forma parte da illa. En este momento temos, vendes a densidade de Pontevedra, está aquí, e como este porto, e despois aquí temos outro elemento significativo dentro da proximidade de Tambo, que é a industria de Ence, tamén moi importante para determinar procesos futuros da illa. La isla, pola súa posición, claro, interna da ría, ten neste momento un 95% de superficie por unha foresta que é Eucaliptus globulus. O sea, é unha, digamos, que é unha especie foránea que invadiu completamente a illa ou se permitiu que se invadira a illa. Non ten despois un poquinho de especies de acacia, tamén de mimosa, pero basicamente ten un 95% de eucalipto, que eso confire en este momento unha identidade nova, pero é unha historia moi perigosa para a illa, porque levamos 60 anos, é un pouco tamén o motivo de por que este proxecto, non? Porque levamos 60 anos de biomasa continua sin limpar dentro da illa. E iso significa, eu patei moito esa illa, en algúns sitios hasta 1,5 metros, eu me afundín hasta 1,5 metros entre follas e cascarallas de eucalipto, donde pensar que incluso un rayo pode facer un incendio donde sería terrorífico, non só para a illa, que ardería imparablemente, sino que toda a contaminación desas cinzas pasarían a ría, co desastre socioeconómico que ven a consecuencia, a parte de biolóxico. Entonces, por un lado, todos os obxectivos que tivemos aquí neste proxecto foi identificar os elementos do paisaje cultural, da esa ordenación do territorio, definir unha estrategia de intervención, por suposto, para revalorizar a illa. El paisaje cultural, por suposto, paisaje, territorio e ser humano,
é unha trenza que é indiscutible de poder separar en estas Rías Baixas que teñen tantos anos de xente convivindo coa paisaxe e modificándoa, non? Moitas veces para ben, outras non tanto. Nós temos unha categoría que en este momento, nos principios do século XXI, estamos falando de custodia do territorio, estamos falando de infraestructura verde, paisaje como infraestructura verde, estamos falando de biopatrimonio, geopatrimonio, elementos inmateriais, elementos antrópicos, elementos relacionados, digamos, coa población, coa diversidade de todo. Entón, é un momento moi complexo, donde non valen respostas sinxelas, porque precisamente o mundo complicouse moito, especialmente coa globalización. O monte e nos damos conta de que os cítricos teñen mosquito de África, os bog teñen os busos, non? Teñen oruga, que veñen do outro lado, temos as praias con alga japónica, temos o país cheo de eucalipto, temos a velutina, da avispa asiática, e temos cantidade de enfermedades, plagas, problemas que son produto dun sistema capitalista de globalización e que eso ten cousas para ben e cousas para mal, e que nos temos que dar unha resposta. Esta é unha visión cara ao poniente. Da illa vemos a escola naval e o porto de Marín quedarían á esquerda, a industria de Ence queda xusto aquí no Areiro. En este momento hai un problema considerable de contaminación para todo o ecosistema da ría, non? E iso é unha das conclusiones polas que despois desta presentación imos a chegar a esas conclusiones, donde tanto os viais de comunicación, os masivos viais de comunicación, o progreso entendido tamén ten os seus perjuicios. Aquí vemos que o mar tamén ten as súas profundidades, non é todo igual, inda que dende terra pareza unha lámina continua, o mar as ten as súas profundidades. Decía un poeta asturiano que eu que pode decir, todo o que poda decir pode ser interesante, pero non hai nada máis profundo que o mar. E o mar, verdadeiramente, nós temos aquí unhas características dentro das illas, que é un mar moi amable, porque está protegido polas illas, polo archipiélago de Cíes e Ons, en caso de Ría de Vigo Pontevedra, Sálvora na Darousa, e temos un mar que é moi amable. Cando falas con xente do mar que anda por mar aberto, sempre te di que sorte tendes de coñecer este mar. De feito, coñezo un capitán da Marina que el só podía dormir nun chinchorro porque das golpes que recibía o barco, o chinchorro disposto en diagonal era a única maneira de que non salira despedido contra as paredes do barco. Evidentemente, aquí existe unha comunidade mariñeira. É moi diferente da comunidade agraria, moi distinta. Por moitas razones, como non vou a meterme en eso porque sería outra hora de un pouco de investigación sobre eso, pero o que está claro é que a xente do mar ten unha idiosincrasia moi especial porque os riscos e os perigos xeneran tamén unha psicoloxía especial, non? E unha actitude ante a vida. Temos aquí, sempre foi bastante, unha comunidade bastante con un perjuicio despreciado
porque xeralmente a xente que foi ao mar sempre foi a xente máis pobre, porque non tiña o sustento e a maneira de ganarse era empusada porque ninguén quería meterse no mar polo perigo que sustenta. Entonces, hai como tres tipos, decían os antropólogos, de persoas que son os que pensan en si mesmo e cara a si mesmo, que son máis o tipo de hoxe en día, que individualista, que eu remato onde remata a miña pel. Están as comunidades antigas, agrarias, que eran as que era moito máis importante o apelido delas que el mesmo, polo tanto, aquela frase de quen ve sendo, dice, era moito máis importante ou a casa a que pertencía ou a familia que pertencía, moito máis importante que el. E despois hai un tercer tipo, dicen os antropólogos, que é o sentido do mar, que é onde el di eu son eu e a miña tropa do barco. Esa psicoloxía, non? Esa camaradería, en o seu momento dado, forma unha personalidade moi especial. Non? E aquí non podemos olvidarnos dela, en tratando este proxecto. Nos temos unha evolución histórica socioeconómica da ría que foi da explotación sobre todo da sardiña, da pesca menor, claro, e despois a conserveira, e en este momento, por exemplo, temos unha industria pasteira colocada aí de unha maneira, penso que moi pouco acertada, dadas as características da ría. Pero, evidentemente, é unha aposta socioeconómica que ten agora un plantexamento moi importante a debatirse en estas datas. Este foi o meu abordamento á illa, de moitas maneiras tamén, porque cando un pensa que 100 metros de distancia pode ser pouco, se se mete unha chincheta no pé, parece interminable. Entonces, eu quixen arrimarme á illa de moitas maneiras. Unha en barco civil, aquí con Juan, que me levou varias veces, en un kayak tamén remando de onde vivo, que tamén coa Escola Naval, que nos arrimaron varias veces ali. Entonces, aquí hai varios itinerarios que eu fixen para arrimarme á illa dende vela, non só dende lonxe, sino arrimarme a ela, ir, como se fan nos dólmenes, ir arrimándote e ir coñecéndoos a medida que che vas acercando a eles, non? Ademais de estar despois dentro. Eso é un problema, por exemplo, cando ti en este momento pasa cos transportes aéreos. Ti te montas en España, te vais a Sensapón e non ves todo o proceso que vai de países e culturas que vas hasta ese sitio. Cando ti colles un kayak ou unha piragua e vas remando cara a ela, pois a veces te sorprende un arroás, a veces te sorprende un tronco que vai a deriva, entonces aos ollos esa illa empeza a parecer distinta, porque ti vas tendo unhas experiencias na viaxe. E quixen abordar tamén desas maneiras a illa. O medio físico, sin duda, como toda Galicia, se ve que é moi antigo, porque é unha loma moi delicada, non é abrupta para nada, inda que teña as súas parte rocosa e importante, pero como vendes, a loma, que dende Góngoras e a poesía fala como unha tartaruga, é por algo, porque ten unha loma, se ve moi desgastada de tempo. Aquí temos unha imaxe do ano 65, temos o voo americano tamén do 56, pero sobre todo as imaxes características, fixadevos na diferencia tan grande da visión
do 65 ao 2020. Non? Unha está prácticamente despoblada, co cual quere dicir que o eucalipto é capaz de sacar masa forestal onde non había outra posibilidade, outros árboles non chegaban alá. De feito, moi pouca, vendes que está super rocosa, entonces, evidente, cambiou moito, non? De feito, está aquí a 56, o 73 e o 2014 tamén como se vai expandindo o eucalipto, non? Esta illa está vinculada moito ás piratas e a eremitas. Xa falou Fortes Claudio tamén esta mañán da importancia de como é un lugar que algo ten ese lugar para atraer ese tipo de actitude. E na illa hai un patrimonio moi rico, dende moitos aspectos. Temos a sospeita de que hai un castro do bronce aí no cumio San Fagundo. Este que está aquí, por exemplo, é un exemplo de Donón. Todo isto que está en color naranxa, eso é onde se cree os arqueólogos que están todo o castro. Non é de extrañar, pois é un lugar super estratégico para toda a ría, non? E dentro do patrimonio podemos entender que hai un patrimonio natural, é un patrimonio edificado e un patrimonio inmaterial tamén. O patrimonio natural, como vendes, ten aí unhas características, o que é a praia, hai varias praias, hai unha moi importante que é a praia grande da área da illa, e despois hai unhas máis pequeniñas, e despois temos unha fonte, que é a fonte chaman de San Miguel, que é o único sitio de auga de doce que hai na illa. E eso era super importante, sobre todo para todas as travesías marinas, saber que aí podían acceder á auga, non? Despois hai uns elementos moi singulares, que é o que se chaman tafonis, que son esas rocas horadadas en parte pola química, en parte da sal, en parte polo vento, en parte pola chuva. E temos algunha cova tamén, non? O sea, que hai uns elementos naturales singulares. Despois temos un patrimonio edificado ao longo dos séculos, non? Algún perdeuse, como un mosteiro que había. Agora hai unha capela, hai un lazareto, hai unha fonda, hai un polvorín, hai unha fonte e aljibe tamén, e despois hai unha serie de muelles e un faro. Ese faro, que é moi singular, de cantería, dos anos 20, está impecable, igual que prácticamente toda a cantería do lazareto, e os muelles que son especialmente o muelle de Tenlo Chico, que é unha preciosidade de cantería, de diseño. Temos un patrimonio inmaterial moi rico tamén. Temos aí, existía unha romería. Este é un cuadro típico de romería galega, aí nas Rías Baixas, con esa luz tan bonita que ten, esa luz que, por certo, hai uns cuadros de Sorolla que son magníficos, expresados desa romería galega. Digamos que un plantexamento que, sobre todo, a xente, digamos, creativa sempre choca directamente, lóxico, porque hai leyes e leyes e leyes e non paran, non? E, sin embargo, un ve que a situación, moitas veces, inda que haya tantas leyes, non se cumple. Tamén fixen neste estudo unha serie de casos de referencia, o que chamamos casos de referencia, de ver outros países e ver
que fixeron en outros sitios e como se comportaron ante problemas parecidos. De feito, bueno, a miña experiencia, eu tive a sorte de viaxar bastante por moitos países, estive en case en 40 países, de moitos continentes, e vin casos similares e aciertos espectaculares sobre cousas similares a estas paradigmáticas illas. Por exemplo, está a illa de Locrum, a illa de Poveglia, e despois cantidad de, como un paseo en Punta Pite, en Chile, que é unha proposta super romántica e super eficiente de como tratar unha costa e un paseo en percorrido. Ou o teatro de Minac, nas Illas Británicas, con un espectáculo onde a escena é o propio mar e a propia natureza. Temos un exemplo, ademais, espectacular de tratamento de illas, que xa se fixeron, por exemplo, aquí en Galicia, o fixera meu pai e o seu estudio, con San Simón e San Antonio, onde hai un exemplo do que podía ser Galicia inteira. Unha maravilla de actuación que ve como podería dar de sí esta terra un exemplo de ordenación e onde se poden facer cantidad de cousas. Bueno, toda esta, digamos, investigación se dirime, sobre todo, a tres aspectos fundamentales, finalmente, que son conservar os valores que están aí, recuperar os valores que tivo en outros tempos e que están ocultos ou dañados, e introducir novos valores que require o presente. Temos en este gráfico, se ven unha serie por colores e por percorridos, se ve unha serie de cuáles deberían, penso, conservarse e cales deberían demolerse e cales deberían de facerse novas actuacións. As conclusións, digamos, despois deste desenrolo, me parece que son claras. Unha, que é parar a contaminación que todavía hoxe se verte sobre a ría e que hai que tratar para que exista unha armonía natural. Promover unha conservación e actuación sobre o ecosistema natural para evitar a súa degradación e desaparición, recuperando a biodiversidade perdida e protexendo o ecosistema, sobre todo tamén pensando na globalización e no cambio climático, recuperar as estaciones perdidas, ofrecidas pola flora típica das Rías Baixas e anuladas polo eucalipto, recuperar a illa como espacio público, recuperar o patrimonio material e inmaterial e os seus valores, recuperar a boa arquitectura que nela existe, xerar novos usos e novos elementos que amplíen os valores socioculturais, turísticos e, sobre todo, para as novas xeracións educacionais, desenrolar un aproveitamento sostible dos recursos e establecer unha autosuficiencia energética. Moi a tener en conta, pois, isto, sobre todo, dende os parámetros europeos, van a darlle moito valor a isto. Actuar de maneira que non se perda o carácter isleño, xestionar de maneira global a illa e se pode ser, coido, que en convenio público-privado e, ao mesmo tempo, activar a participación ciudadana. Isto que preveía de Axenda 21 e que en este momento falan da Axenda 2030, pero que parece que os concellos, sobre todo, tiñan que ligarse moito máis a eso, que a participación, porque se ao final non hai participación e a xente non adquire como seu, ao final é un despropósito social. O proxecto, por tanto, foi facer, lóxicamente, un estudo das cousas que hai aí, como son a posibilidade do Castro,
un elemento importante que é a ostreira, que é esa zona que se mete no mar, que eso foi unha cousa moi posterior, pero que collía digamos, esa riqueza que tamén pode ser desde, vamos, da illa, da illa e o mar, porque a ostreira, cando ti ves que se mete, se adentra, aí notas e percibes que eso ten unha sinal de identidade bestial de que non só unha historia productiva, senón que va máis aló dela. O proxecto, entonces, por tanto, establece dúas vías claras, que unha son os percorridos en sí, de entender a illa, e outra o que os usos e que facer en eles. Por tanto, esta é un pouco unha visión, que despois temos unha infografía dela, pero moi esquemáticamente, vemos que podemos distinguir unha zona marítima, que é a ostreira, unha zona hortícola, unha zona museística, unha zona arqueolóxica, de atraque e visita da illa, uns miradores, unha zona cultural e unha zona tamén cara a toda a circulación de navíos que veñen pola ría. Estes son os elementos que vou agora a contar un pouco, como transcribo e como defino o tema. Evidentemente, a illa necesita unha actuación sobre o medio natural e isto estamos contemplando máis ou menos como de aquí a 30 anos un longo plazo que vai máis alá dunhas eleccións. Me refiro políticas, polo tanto, a xente que está nos concellos teñen que entender que hai cousas máis alá dos 4 anos electorais, entonces hai que facer como antigamente imaginadevos as construcciones dunha catedral. A xente que empezaba a facela sabía que non iba a terminala, vela terminada. Isto é moi importante porque nós, como decían os antigos, somos como o home bulla, que é o home pompa de jabón. Nos somos efímeros, entonces aquí, con esta illa, temos que facer tamén estudiala a corto, medio e longo plazo, para que non só estemos, cando vemos un carballo de 500 anos, é porque respetouse durante todo ese tempo. Por lo tanto, eu, en este caso do medio natural, coido que había que falar coa xente que sabe, e facer un estudo de terras, de ventos hídricos, ver que especies se chegarían a determinar para estar aí. A illa de Lockbrook é un exemplo fantástico de como mistura especies e usos e propósitos. Nós temos aquí un exemplo maravilloso que temos prácticamente flores todo o ano, porque veñen moitas especies, aquí conviven moitísimas especies de todas partes do mundo gracias en parte ao Camino de Santiago, que truxo cantidad de especies e despois temos tamén a outra, por un lado, dende oeste, Camiño de Santiago, e por outro lado de ultramar, todas as especies que viñan da América e se situaban e incluso daban un prestixio á casa, como son, por exemplo, as palmeiras, araucarias, cedros. Daba digamos, unha propia seña de identidade da construcción, sobre todo daqueles indianos que viñan de fora. Hai unha actuación, me parece que indiscutible, que
que sería para o medio natural, pero que sería respetar o máximo o sistema dunario, porque é un sistema increíble que, inda que suba ao mar, podería salvarse, inda que subera un poquinho ao mar, podería salvarse, porque despois da area da praia ven todo o sistema dunario, e ese sistema dunario é móvil, non está atado, non está encorsetado, e ten a posibilidade de crecer, non? Como decía Gonzalo esta mañán, é unha cousa única, porque xeralmente os sistemas dunarios están onde o vento sopla máis forte, e en este caso, é ao revés, non? É dos poucos que están a este e a noroeste, non? Cando en suroeste é onde aperta moito máis o vento, non? Entón, o sistema dunario ten este intre, unhas actuacións, creo que pouco afortunadas, pero moi fácil de solventar, dado que son moi pequenas, non? E iso, unha demolición delas, penso que sería fundamental para entenderlo. Bueno, aquí están en colores, un pouco as distintas áreas, e se propón, unha das cousas que se propón en esta zona amarela de aquí, é un ágora. Este é, digamos, que o sitio urbano máis importante, están os edificios máis importantes da illa, e aí está o Lazareto, está o albergue e está o Polvorín. Entonces, aí penso que o espacio, recuperando a tradición dos ancestros griegos, penso que o lugar é para establecer unha ágora donde haya cantidad de actuacións diferentes, relaciones social-culturales, claro. Bueno, este sería así os planos de usos digamos, o novo Lazareto, que sería tería a zona museística, tería a zona educacional, tería a zona de ocio, non? Xa despois, os usos é un plantexamento que se pode debatir, lóxicamente, pero eu tiña que darlle un sentido, non? De que se podría facer para que houbera un futuro adecuado a toda a socioeconomía da illa, non? Tamén se propón, en este caso, pois, uns pequenos elementos nos percorridos da illa, que son culturais tamén importantes, porque me parecía que en todo o territorio había espacios que todavía se podían potenciar moito máis, podían eses espacios potenciarse con unhas pequeniñas actuacións, potenciar toda a natureza máis, e ademais incluírlle unha espectacularidade casi como sagrada dentro do paisaxe para coa sociedade que o pode volver a habitar, non? Entonces, todas as representaciones, sobre todo pensando en as vindeiras xeracións, non? Aquí está unha mostra do faro, simplemente os muelles que necesitan certa reparación, son uns muelles moi bonitos, a verdad, e ademais teñen diferente calado, están moi ben estudiados, están moi protegidos. Creo que sería moi fácil realmente plantexar con en este caso, unha caseta moi pequena de información dos habitantes que cheguen á illa. Temos unha capela que moi pequeniña, con restos dos antigos mosteiros que había aí, e que podía ser, penso, que tamén como teñen, hai aí edificio religioso, que sería estaría o Lazareto como edificio civil, e o Polvorín como edificio militar,
penso que cabería darlle cobertura a esas institucións, digamos, para dar unha exposición veraz do que foi a illa e do que esas institucións marcaron profundamente no seu contexto histórico. De feito, penso que, vamos, a capela moi bonita, moi singular, e está ubicada no que sería seguramente o inicio do percorrido cara ao castro, porque, lóxicamente, antes todas as capelas, como vendes, se situaban generalmente en espacios de culto xa anteriores. Este ágora que se propón é solo recuperación, tan solo recuperación, solo que creo que sería moi importante aproveitar que temos a única escola aquí en Pollo, a única escola a nivel nacional de cantería, e creo que sería moi importante darlle un impulso tamén na participación da illa. Pois a pedra está no sangue aquí da xente que habita estes lugares, non? E, bueno, hai unhas seccións aquí un pouco manifestas de estas intervencións. Aquí se ve que hai, en este lazareto, hai disponibilidade porque é unha arquitectura moi secuencial de ventanas e eso nos dá pé a que podamos ter usos moi diversos. É unha maravilla a construción. Aquí se fai unha proposta do albergue que, lóxicamente, me parecía tamén relevante que, sobre todo, pensando en novas xeracións, que a xente tivera un contacto onde a illa forme parte deles, porque nós, os que temos a 50 anos, convivimos aquí na ría, pero non convivimos coa illa. Convivimos coa ría, pero non coa illa. Entón, penso que as futuras generacións teñen que facer a súa, e esta proposta de facer, de poder ir alí, dormir alí, ter as súas experiencias vitais alí, formarían parte deles. Aquí está un polvorín feito polos militares, e increíble, está moi ben construído, non ten humedades, pese a tanto tempo, está medio soterrado, non ten humedades. A miña proposta, cando falara coa asociación, era, xa que temos a Escola Naval aquí, que houbera unha vinculación tamén, que se ibera tibendo, inda que defensa vender a illa, que seguera tendo unha vinculación importante e unha parte museística aberta de un museo do mar. Xa temos un museo do mar, claro, de Galicia espectacular, en Vigo, pero facer un museo donde a xente pudera entender, ser un museo vivo, onde a xente pudera falar coa xente do mar, onde pudera ver cales son os métodos de pesca, cales son os seus métodos de vida, en definitividade. Isto é un proxecto de uns miradores, unhas losas de pedra integradas na paisaxe, contendo, aproveitando, digamos, os desniveis naturais, o sea, cara fora do mar, non? Pero tes para facer zonas esas hortícolas, tes ágora, tes o punto de observación do castro, tes un punto, tes o faro, tes unha prayiña ao noroeste, tes outra prayiña ao oeste, tes unha prayiña... En todo momento, un espectáculo de ti vas ali un día e realmente podes disfrutalo enormemente, non? Como ocio é increíble. Aquí temos outra visión. Esta é unha visión de suroeste. E como vendes, se respeta bastante tamén
a zona onde era moi rocosa e se respeta, sobre todo, o que se intenta é fornecer a flora autóctona, claro. Bueno, esta é unha imaxe do que sería Ágora, unha continuidade dos edificios de pedra e tamén unha soleira de pedra con unha protección en un momento dado de árbores. Este é unha imaxe do teatro, inda que parece un pouco de formigón, sería de pedra, e serían simplemente unhas bandas de pedra para facer aí todo tipo de actividades culturais. E, bueno, esta é unha visión do que se vería dende aí, desde unha bancada do final da ría. E eso, esta é un pouco a proposta que ten que, sobre todo, ser como un barco autosuficiente. Esa é a idea de que esta illa sea un exemplo de cara á autosuficiencia non só enerxética, sino tamén en moitos aspectos. Esta é unha imaxe do sono que podíamos ter en este. Moitas gracias. Sergio, polo plantexamento do teu proxecto, que está estupendamente proxectado, esa visión holística, absolutamente completa, integral, integrada. Ahora vamos a darlle paso, xa se che parece, ou introduces ti o que pode ser o faladoiro, con as aportacións que poidan, ou as preguntas, ou as... O que queirades. O que vos queirades. Eu vou ir pasando o libro, que neste momento me parece que non sei se funciona, ás persoas que queiran intervir, tanto para comentar algo do proxecto de Sergio, como para preguntarlle algo, como para facer as aportacións que consideren que estimen necesarias. Vale, entonces, ide levantando a man, ou se alguén desde a súa casa no streaming quere facer algunha pregunta, Silvia vai a transmitir o que nos podan aportar dende os seus lugares habituais. Vale? Pois, sen máis, o que queira empezar? Vamos a pasarlle o micro a Lino. Pois, neste caso, Lino Pazos vai a facer unha... Ola, Sergio, a mañán falamos da fonte do Peirao, non vin aí o dibuixo. Pensades levantar o Peirao completo onde se facía a augada ou irá retocado? Non, aí non está pensado tocarlle o antigo Peirao. En cambio a pedra está ali. Perdón? A pedra está ali no chan. Sí, a pedra está ali. Eso, en principio, eu non contemplei levantar nada, me parecía que tiña unha forza o que ten este intre suficiente como para... ten uns muelles de atraque a illa, suficiente como para facer un percorrido distinto e non utilizar ese peirao. Que se pode facer? Claro que se pode facer. Tamén se podía retomar un pouco parte da idea da Camboa en un momento dado, pero me parecía como máis intimista chegar que por barco chegar ali como se facía antes, a onde está xusto a fonte, senón facelo dende terra. Pero que se pode facer, claro, se pode facer. Claro, en cambio, o que decíamos a mañán era que ese peirao figurando en todos os derroteiros dende 1700 e algo. Correcto. É algo que deu a coñecer a illa medio mundo. Correcto, sí. A mí me parece que en este momento, un pouco me parecía máis importante como que a Ágora
que se plantese arriba, non? Tivera un acceso despois abaixo hacia o que é a fonte, tivera e despois de aí se continuaras por todo o oeste hacia os miradores, o sea, é unha valoración xeral. Hai cousas no que plantexo que se deixan atrás, pero eso non significa que o día de mañán se podan retomar, porque, como ben dis, están as pedras aí, e en calquera momento se pode retomar. Bueno, non sei se alguén máis quere intervir, supoño que sí, pero eu quería decir unha cousa que ao mellor é cambiar un pouco de tercio. Chamoume moita atención, en primeiro lugar, o da visión, a parte de económico, social, ambiental, todas as perspectivas, arquitectónica, a visión artística, pero cambiando, preguntaría a xente que hai aquí, por exemplo, a Claudio ou a xente de Irmandade, un pouco o modelo de xestión que eles ven posible ou que modelo de colaboración, como dixo Sergio, algo probablemente público-privado, como ven, que pasos ou que... Non sei se, Claudio, me queres responder? Bueno, nós é unha cuestión que evidentemente tocamos e debatimos, non? Existen varias posibilidades. De feito, en contactos coas administracións tratamos este tema tanto coa Deputación de Pontevedra como coa Xunta de Galiza, cos concellos lindantes da ría de Pontevedra, que deben de ser os máis interesados, porque é unha cousa que sempre he plantexado ao Concello de Poio ao longo dos anos, pois é o coste económico que suporía ter que soportar en solitario pois a xestión, o mantemento da illa de Tambo, non? Hai varias fórmulas. Unha pode ser unha fórmula meramente institucional, así como existe consorcios como Terras de Pontevedra e outras figuras que hai por aí, sumando esforzos entre varios concellos. Pontevedra Poio Marín podía ser unha delas, a Deputación de Pontevedra estar implicada, ou, en último caso, se iso non coalla, pois, evidentemente, algún tipo, non me gusta esa aposta, pero bueno, de colaboración mixta, é dicir, entre administracións e algunha entidade privada, non? Para a xestión. Pero, vamos, sería xa in extremis, penso que antes hai que abordar fórmulas de tipo institucional nas administracións que, entre todas, colaborando entre todas, o coste sería mínimo a asumir e máis cuestións que aquí se trataron a mañán, como é a da vixiancia da illa, non contempla unha vixiancia privada da illa. O sea, en todo caso, entre as consellerías, a de pesca, a de costas, etcétera, etcétera, que teñen, ademais de servizos propios de vixiancia, pois sería cuestión de para incluir a illa de Tambo dentro dese campo. Outra cousa, illa e dentro da illa, e a seguridade dentro da illa, non? Que evidentemente hai que contemplarla. Aí, se tuviera algunha figura de protección das contempladas na Lei de Espazos Naturais, o Parque Nacional, que se falou aquí a mañán, ou algunha outra figura de certo calibre, pois contempla de que teña a Xunta de Galiza os seus servizos propios, non? De vixiancia interna. O sea, fórmulas hai varias a abordar e eu penso que no proceso que está tratando o Concello de Poio ten que contemplalas. Por exemplo, hai tantas... temos Lourizán, temos un montón de estudos por aquí cerca de nenos que poderían facer prácticas aí, pois facendo todas as reforestacións das que falaba Sergio, ou eses cambios que compre facer para quitar o eucaliptal e este tipo de cousas. Bueno, alguén máis? Silvia. Sí, estamos seguindo dende o streaming o patrón maior da Cofradía de San Gregorio, que nos quere saudar. Ademais, quere preguntar, Leo, a pregunta é o seguinte, si con todo o que se quere levar a cabo influirá no sector do marisqueo ou da pesca que realizamos moitos profesionais ao longo de ano nese entorno. Un saúdo. Quen contesta? Gracias. Bueno, a ver, dende o Concello, o que se busca, e de feito o obxectivo da Comisión
de seguimento era crear precisamente consenso entre todos os sectores, e o que se busca precisamente é que buscar a convivencia en armonía de todos estes valores e de todos os condicionantes que temos a hora de abordar o futuro da illa. E un deles é ese, é dicir, é a convivencia da pesca e a relación entre a illa e a pesca e a, bueno, pois o que representa a propia illa para como criadeiro e como espazo dunha riqueza extraordinaria. E hai estes valores hai que combinalos e teñen que convivir co que se falou a mañán tamén da preservación de certos espazos da illa que requiren de certa conservación. Por lo tanto, o que se trata de buscar un equilibrio que funcione perfectamente en armonía todos os axentes e todos os condicionantes que temos de cara ao futuro. Bueno, xa aproveitando, o obxectivo deste proxecto era precisamente definir un horizonte e definir precisamente o horizonte hacia o que queríamos avanzar. Tendo claro, tendo un proxecto definido e ben sobre o papel de a donde queremos chegar de maiores, é dicir, hasta donde, dende a propia institución, desde o propio Concello, a donde queremos chegar, tendo eso claro, ora hai que buscar os instrumentos para lograrlo no menor tempo posible. Eu creo que tamén neste sentido é un momento idóneo, porque, bueno, pues temos a sorte de contar neste momento tamén con directrices europeas, con fondos europeos, que precisamente pretenden poñer en valor e potenciar este tipo de espazos. Entón tamén é unha oportunidade que temos de cara no momento que aí ya pasa a ser patrimonio do noso Concello, no momento que a transferencia se consume. Isto permitirá tamén, pois, como institución, buscar, ademais de, bueno, de armonía, buscar equilibrios con outras administracións para colaborar de maneira conxunta, tamén buscar fondos que permitan desenvolver esta proposta, non? Pero a idea nosa inicial era definir precisamente hacia onde queremos chegar, hacia cal é o obxectivo final e todas as accións que acometamos dentro do Concello que teñan claro ese horizonte, non? Por lo tanto, no momento que sexamos titulares da illa, teremos que ir poñendo os instrumentos necesarios para conseguir ese obxectivo que Sergio nos plasmou aí nese proxecto. E habrá, efectivamente, tempo de buscar colaboración, buscar sinerxias con outras administracións e, sobre todo, conseguir os recursos necesarios para poder desenvolver unha actuación deste tipo, sempre tendo en mente pois, o contido da illa, da preservación, o carácter sostible da illa, o deber de conservación que temos, de legar eso aos veciños do futuro, non? Legar unha illa pois nunhas condicións mellores nas que a recibimos, non? Non se trata tampouco de generar un proceso especulativo, sino máis ben todo o contrario. Non degradala, sino poñela en valor, que é o obxectivo. Por lo tanto, o traballo gordo empezará cando teñamos que, de feito, poñer os recursos para que a illa sexa o que queremos que sexa, que é o que plasma este proxecto. Grazas, Gregorio. Alguén máis quería decir algo? Enrique. Quique Barreiro. Eu, antes de nada, dar os parabéns ao proxecto en sí, a enerxía que acumulan todos os que están integrados nesta iniciativa tan ilusionante. Igual xa se tocou o tema por un elemento simbólico que tal vez estuvo ausente un momento na conversa, na fala, na reunión, pero parece moi importante tamén que non sei se leva un tratamento especial a singularidade da auga dulce dentro da propia illa, non? Eso que tanto nos chama a atención os que pasamos por os lados e lembramos os ancestros navegantes, non? Ese elemento despois chamado Fonte de San Miguel, non sei se se tratou ese tema en algún momento da conversa. Igual Sergio podía tratar un pouco máis ese factor, non? Bueno, lógicamente hai un montón de temas que quedaron
como en segundo orden, non? Ese, por exemplo, é indudable que a importancia da auga dulce dentro da illa, non? O sea, se non hai auga, non hai vida. O sea, eso é así. Entonces, había, como decía Lino Pazos, había cantidad de barcos que paraban aí a coller a auga, non? O sea, un referente. Un dos poucos espacios, nada máis, por exemplo, na Insua, aí en San Nomiño, un dos pouquísimos, se hai tantas xeracións, tantos centos de anos hubo unha estructura, en esa estructura vivinte aí en medio do mar, é porque había un causo único de unha fonte dentro da auga salada, non? Entonces, nós aquí temos unha maravilla, que é unha sorte, e despois temos esa fonte que, dende logo, ten que ter algo especial. O sea, sí, dende logo estou de acordo de que tiña que adicarse un elemento moi singular e moi especial, non? Dende logo. Todo eso son como cousas tamén que tiñamos no carácter simbólico, incluso dentro da propia illa. O sea, hai moitísimas historias dentro da propia illa que tamén teñen que poñerse en valor, pero bueno, quedaba como un elemento a profundizar, non? O sea, é indiscutible que ten que terlo, pero quedaba como un elemento a profundizar, e eso pode derivarse despois en que outra xente tamén o faga, non? O sea, é dar cabida a que moita máis xente participe. Por iso coido que no que era moi importante do proxecto era aclarar que é un proxecto aberto, que é un proxecto onde ten que participar moita xente e onde todos somos importantes. A hora porque a illa é de todos, o territorio de todos, todos temos que aportar seguramente. Creo que o desastre é cando ti tes un país que onde empeza os cataláns queren isto, os galegos queren aquelo, os andaluces, non sei que, perdemos as señas de identidade todos e perdemos o país ao final. Entón, nos aquí temos unha contorna que ten moitos concellos, que ten que uns pensarán que por que de feito hubo aí se era de Pollo ou se era de Marín, a illa, en un momento dado, ou se era de quen era a illa, non? Pois a illa é de todos, finalmente, non? E de feito, se, por exemplo, mira, o Pazo de Lourizán, por exemplo, o Pazo de Lourizán o fixo Montero Ríos, e ao final o disfrutamos todos. Alguna proposta? Claudio, que intervir, non? Sí. Mira, con respecto ao auga doce, porque é un tema importante, a auga, e cada vez máis vai a ser unha cuestión que hai que abordar moi seriamente, non? Indicarvos que, por toda a documentación que hai sobre a auga na illa, hubo un momento en que se catalogaban 4 mananciais. Estaba ese, había un manancial tipo regato que abasteceu incluso ao propio Lazareto, que falábase de que había máis de 18 mulleres lavando roupa. Outro manancial que estaba entre o que está ahora a capela e unha vagada que hai por detrás da casa do destacamento militar. Outra fonte na vagada que hai entre o cumio de San Fagundo e o cumio de Tenlo, non Tenlo Chico, sino de Tenlo, que hai unha vagada que vai a dar ali unha playiña pequena. Hasta esos 4 mananciais poderonse referenciar. E, claro, agora queda o de San Miguel. Eu teño unha cousa clara, é que unha actuación, por exemplo, no cumio, que ten como unha hectárea plana, arriba, de eliminación do eucalital na parte alta e de toda esa materia que hai acumulada, que decías antes, de metro e medio, de cascallos, de eucalipto, etcétera, etcétera, pois aí realmente onde pousa entre as néboas e a chuvia, etcétera, e o que sirve de filtro para as augas doces que abastece a illa. Tamén hai algunha teoría por aí de que se hai, non, que é moi mítica, de que se venden do Monte Castrove, non? Unha falla. A xente maior entre
Sí. Un vaso comunicante, ¿no? Pero bueno, que saibades que hai referencias hasta de 4 mananciais. Bueno, está claro que estamos diante dunha xoia natural e dunha xoia de proxecto e vamos a seguir dando paso a palabra a esta persoa, Alfredo. ¿Qué tal, Sergio? Bueno, enhorabuena por el proyecto. Quería hacer una consulta muy rápida y es, ¿dónde podría acabar este proyecto? Lo que está, se ve que asoma por encima del agua, porque antes hablabas de la batimetría, ¿no?, del fondo de la ría, y también hablaste del arenal de la entrada de Pontevedra, y de gente joven, por ejemplo, de los diferentes asentamientos que hay alrededor de la isla. Entonces, a la hora de desarrollar este proyecto desde un punto de vista intelectual y meter tantas horas, a lo mejor cabe la posibilidad de que este proyecto fuera necesario integrarlo dentro de un proyecto más amplio para toda la ría. Hombre, pues desde luego que sí. Desde luego que lo que es los salones del Lérez, o sea, un recorrido desde los salones del Lérez a lo que sería que la finca González de Sada, digo, como planteamiento botánico. Voy a poner solo un ejemplo como planteamiento botánico. Todos los salones del Lérez, finca González de Sada, Tambo, Loubizán y Jardines de Pontevedra, es un espectáculo. Es solo planteamiento botánico. Que evidentemente había que hacer un proyecto de compendio de toda la ría, evidentemente. Porque esto es una parte. Entender lo que es la ría desde los salones del Lérez hasta ONS, todo eso tendría que ser ya pensar en un proyecto, ¿no? De hecho, bueno, el Parque Illas Atlánticas están consideradas todos ese compendio de islas, pero también la ría debería de tener un proyecto, ¿no? Es una cosa, bueno, que implicaría a mucha gente, evidentemente, pero que estoy de acuerdo completamente. No se pueden ver las cosas aisladas, hay que verlas dentro de un contexto más amplio. Ojalá se planteara. Ese proxecto de toda a ría podería ter como foco de transmisión esta proposta que se está facendo aquí en Tambo. É que o que si ten sentido este proxecto é que pode ser como foi San Simón e San Antonio un exemplo para poder continuar facendo outras cousas. Nós temos a sorte, bueno, de que haya un espacio reducido, está moi acotado, entonces é máis fácil de ver, pero realmente podía extenderse e desenrolar cosas boas para todos, claro. Vale, ahora Silvia tamén vai a fazer pregunta. Sí, xa que mencionaba Sergio o Parque das Illas Atlánticas, Iria Ibáñez fai unha pregunta para Mariano Lastra, dice: gustaríame saber se a Illa de Tambo podería chegar algún día a formar parte do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Gracias, un saúdo. Bueno, sí, en mi opinión es que sí podría formar parte del Parque de las Islas Atlánticas. Por las referencias que tengo y por la información que me han pasado, bueno, de hecho hoy mismo, el problema puede estar en la Directiva Marco de Aguas, que parece que, bueno, en la primera evaluación la calidad del agua no era la óptima para formar parte, digamos, de la red de parques nacionales, porque estamos hablando de un parque nacional. Sin embargo, bueno, yo creo que la calidad del agua de la ría ha cambiado sustancialmente. Yo creo que la contaminación, si bien existe y sigue existiendo por razones obvias y de proximidad a la industria papelera, sigue existiendo. No es ni punto de comparación con lo que ocurría en el pasado. Y yo creo que la riqueza botánica, la topografía y el entorno marino de la isla reúnen condiciones suficientes como para que se forme parte del Parque Nacional. Sin entrar en muchas comparaciones, podemos también citar que la isla de Cortegada, que es una isla interna,
de Arosa también forma parte del parque, y yo creo que se podría abogar por la integración de Tambo en el Parque Nacional. Sí. Incluso otras zonas de la ría de Pontevedra. Habría que pensar un poco también en lo que estabais diciendo ahora mismo de actuaciones más a escala geográfica un poquitín más amplia, dentro de lo que son las rías bajas. Habría zonas del área de Pontevedra que podrían integrarse dentro del Parque Nacional. La Costa de la Vela, por ejemplo, yo creo, el Cabo Ome, toda esa zona, yo creo que podría formar parte del parque, incluso las estelas de la bahía de Bayona. O sea, hay zonas para un biólogo marino, creo que son muy fácilmente integrables dentro del Parque Nacional y que sería muy beneficioso. Desde luego estoy a favor. Y otros roquedos que hay islotes a lo largo de toda la costa, más allá de Cies, On, Salvo y Cortegada. Hay islotes y arrecifes muy interesantes en las Rías Bajas que deberían formar parte del parque. Gracias. En referencia a isto que preguntaban das Illas Atlánticas, o obxectivo da xenda urbana que fixedes ti e Gonzalo era precisamente isto, buscar singularidades da Illa de Tambo desde a perspectiva da flora e da fauna que permitiran ter argumentos de cara á inclusión da illa no contexto das Illas Atlánticas, no? E de feito a xenda utilizamos para establecer contactos coa Xunta neste sentido, no? E tuvemos varias reunións coa Xunta para acadar este objetivo para non ser a forma máis idónea, non? Xa conlevaba vixiancia, xa conleva unha serie de aspectos de supervisión, de control, que para o Concello era estupendo, non? Pero foi imposible, nos dixeron que no contexto actual que era imposible esa posibilidade, non? É posible que no futuro se poida integrar, que sería perfecto, e logo para o Concello inicialmente pois asumir desde a administración local toda a responsabilidade da xestión da illa era delicado nese sentido. Por iso buscábamos tamén complicidades e a posibilidade de integrar un proxecto maior que tuvera certo soporte por parte dunha administración máis ampla, non? Nese sentido quería comentarlo, non? Que o vosso traballo foi orientado con ese sentido. Yo creo que es que el integrar a la isla de Tambo en una figura, digamos, de protección superior facilita mucho los recursos legales de protección de la isla. Porque si no, el riesgo es que muera de éxito. Yo creo que la idea y el proyecto es tan fantástico que el problema va a ser que no pase algo parecido a lo que pasa en las Islas Cíes, que a pesar de ser un parque nacional, el gran problema es el elevado número de visitantes que demandan razonablemente y casi podría decir, pues gracias a Dios quieren visitarlo, pero es que ese límite, en el caso de las Islas Cíes es muy evidente, en el caso de dar una isla como Tambo aún la demanda va a ser superior. Y ese tipo de controles, para ejercer el control sobre el acceso tienes que tener una figura de protección jurídica determinada. Si no, no puedes evitar los fondeos. Si no, no puedes evitar que llegue cualquier ciudadano. Y ese aspecto legal es importante al final. De hecho, en ese sentido, lo que se baraja es que, porque efectivamente debe haber un contexto legal que permita seguir manteniendo el control. Entonces, la idea es que uno de los criterios de la transparencia es que los controles actuales se mantengan y se mantengan las mismas figuras de protección para que permitan precisamente la vigilancia. Porque no es que digamos vamos a vigilar. No es eso, tiene que haber un contexto legal que te permita limitar el acceso, ¿no?, a un espacio público. Entonces, una de las cosas que hay que negociar y las que estamos trabajando precisamente es mantener esos condicionantes legales que nos permitan actuar y ejercer la vigilancia, porque efectivamente, si para CIES y ONS, que están a una distancia infinitamente superior, es un problema, claro, una isla en un contexto tan cercano a la costa, pues el nivel de presión va a ser
completamente insoportable, ¿no? Y eso es uno de los problemas que vemos de cara al futuro, ¿no? Pasamos ya ali un momento. En caso de que o parque fixerase cargo da illa, permitirían un proxecto deste tipo? Eu penso que xa se miraría con outros ollos, non? Sí, por exemplo, a mí o que me parece que non é, digamos, de recibo é que, por exemplo, como en ONS se quiso quitar a titularidade, incluso a propiedade da xente que habitaba aquella illa, para despois ser substituída por xente da administración. E onde estaban antes, ao final, onde estaba a xente que vivía nela mirando cara ao mar, agora ves a xente da administración ali no seu sitio. Entón, tampouco me parece, o sea, me parece moi lóxico quitar a esa xente que era a que o habitaba para que agora se sean sustituída por outra xente, non? Entón, eu como vin ao longo no estudo, ao longo dos anos, se ve que esa illa ten moitos usos ao longo dos anos, eu non, o que me parece importante o que dice Mariano, é que ten que ter un control e un sentido. Pero a paisaxe é que na illa de Tambo non é unha paisaxe natural, é unha paisaxe cultural. Entonces, nós convivimos nese espacio, nese terruño, e temos que convivir dunha maneira, dun xeito, evidentemente, diferente do que se falla ahora, porque se ti fas un macrobotellón en Tambo, xa non é que morra de éxito, é que morre de desesperación. Entonces, por otra parte, perdona, yo creo que la propuesta de Sergio prácticamente no implica ninguna nueva edificación, no implica más, de hecho, lo que hace es retirar elementos que son distorsionantes. En los parques nacionales, en todo el país, hay paradores, han construido paradores gigantes, pero ya va de suave. Sí. Es una propuesta de recuperación más que de creación totalmente nueva, de recuperación, vamos a partir de lo que ya hay, de lo que xa temos para... O sea, o 80% do proxecto é unha recuperación de revalorización do que xa existía. E que tivera unha importancia, claro, porque hai cousas que coido que con certo criterio ben pensadas pois non ten ningún sentido e incluso son perjudiciais, non? Entonces, en este momento, bueno, pues nos temos que moitas veces cando dis digamos que a boa arquitectura, en este caso, o bo urbanismo, potencia a propia natureza. A significa de outra óptica tamén, non? O sea que, en este caso, por exemplo, creo que o Lazareto está moi ben pensado, sobre todo para o fin que tiña, porque, claro, tiña que ter moita ventilación e moita aireación, porque como estaba pensado para unha xente que estaba enferma, está posta orientada con uns ventos, está moi ben disposta, a capela está en un sitio moi singular tamén, e despois o albergue está en unha zona moi protegida. Tamén, entonces, hai elementos que me parece que son moi acertados de ter ahora un uso e unha relación con ese medio. Claro, se ti masificas calquera cousa, a vas a destruir, eso é evidente. Pero non só se masificas, tamén se a deixas abandonada, chegará un momento onde un incendio arrase inteira a illa. Por lo tanto, hai que buscar o equilibrio e a armonía, indudablemente. Bueno, alguén máis está disposto a intervir? Gustavo Arce Fernández dice: hola, quería saber sobre a orixe da fundación da Ermida, se é tradicional ou monástica. É sorprendente que conteña elementos celtas como o do roubo dos touros.
Non sei se alguén presente nos pode explicar algo máis sobre a fundación da Ermida. Antón? Non. Unha lenda. É que coido que a pregunta non está demasiado ben formulada. Elementos celtas está por definir primeiro que elementos poden ser considerados ou non celtas. Evidentemente, na illa, a estas alturas, creo que non hai ningún elemento que poida ser vinculado a unha tradición ou a unha cultura centroeuropea como podía ser a dos celtas. Desde logo, o término celta aquí, se algún valor ten é o valor puramente lingüístico, non hai un valor cultural. Evidentemente hai enlace entre as advocacións de San Miguel na illa de Tambo ou San Michel na Bretaña francesa, pero son cousas medievales, non teñen nada que ver co mundo celta. Bueno, eu xa preguntei antes e xa plantexei o tema do plan de xestión, que foi unha cousa que se falou na comisión de seguimento fai moito tempo, na posible autoxestión da illa, e vou a decir, isto xa é moi persoal, como a título de María José Suárez, traballadora do Concello de Promoción Económica, que me gustaría, como desexo, non sei se alguén quere aportar algo máis, que verdadeiramente as administracións ou ese ente público-privado que decides chegaran a algunha parte e se puxeran de acordo dunha vez para que se implementaran todos estes proxectos, porque hai un montón de coñecemento, un montón de traballo, un montón de esforzo detrás desta xornada que temos aquí hoxe por parte das asociacións, das concellerías, de Sergio, de todos os seus colaboradores, para que non quede isto en unhas palabras bonitas e en un evento moi exitoso, senón que realmente sexa unha realidade pola implicación e non dos que se teñen que implicar. Creo que o tema da financiación, como se di nas axendas na Axenda 21, na Axenda 2030, na Axenda Urbana Española, a financiación ten que ir paralela a estes obxectivos que estamos fixando aquí e que se fixan nos concellos e nas administracións de cousas que se queren conseguir. Entón, bueno, eso é a miña aportación, de que non quedemos en todo isto está moi ben, pero é que alguén ten que facer o esforzo económico e alguén ten que poñer, digamos, as ideas encima da mesa e alguén ten que financialas. O financiamento ten que vir paralelo, porque senón vai quedar todo, pois, por desgracia, en máis anos por encima do proxecto. O que está claro é que si Miguel Anxo pudo facer é porque tiñamos promotores detrás tamén. Sí, da Iglesia Católica. Eso é importante. Si ti tes hai xente que pode facer cousas porque tamén ten encargadores detrás que o permiten, non? É que moitas veces vemos que a administración é como o noso pai, o que me vai arreglar todo. E ás veces a propia administración, polas propias leis que ti decías, te limitan, te encorsetan e non se permiten levar a cabo os proxectos daquele xeito que ti os querías facer, non? Entón, creo que ás veces teñen que intervir axentes privados que decía Claudio que non lle parecía moi propio, e a min así a priori tampouco, pero que é a forma de que se movan as cousas moitas veces. Non sei, é unha observación. Bueno, xa que estamos así distendidos, se sei o que estaba marcándose pautas de traballo, entendo, porque como técnica dele do Concello, creo que estás procurando buscar traballo na consecución de fondos, non? Eu te estabas marcando, digamos, uns horizontes próximos. O sea, entendo que o luns temos que empezar nese... Entón, ese vai a ser o obxectivo. De feito, o momento é moi propicio precisamente para conseguir fondos se o sabemos facer con cabeza. Con referente ao plantexamento que se facía da posibilidade de levar a cabo o proxecto ten moitas virtudes, pero un dos que ten que recupera o patrimonio, é dicir,
son elementos catalogados que o que plantexa é preservalos, conservalos e recuperalos según o seu estado original. Polo tanto, urbanísticamente teria perfecto encaixe sexa o tipo de suelo que sexa, non? E ademais estamos tamén tramitando un instrumento de ordenación que nos permitiría tamén contemplar os usos, pero en calquer caso, coas limitacións actuais, tanto do POL como co plan xeral actual, un suelo rústico de especial protección permite a recuperación do patrimonio como non podería ser de outra maneira. E logo no proxecto hai actuacións moi blandas, tipo teatro, os miradoiros, que son pouco invasivas, son pequenos elementos de pedra ubicados na propia topografía que entendo que poderían ser autorizables perfectamente. Por lo tanto, digamos que o grosso do proxecto non só é autorizable, sino que é recomendable que as administracións o asuman como un reto de protección, precisamente. Non hai propostas invasivas, non hai novas construcións. A única nova construción, creo recordar que é a casetiña do porto de recepción da xente, non? Que incluso podría ser un elemento modular, móvil, o sea que entendo que o proxecto é completamente encaixable no marco legal 100%. Non? Sí, ao respecto desto mesmo, Xesús Rodríguez comenta a forma de xestión da illa entendo que dependerá da definición e tamaño das actuacións concretas a desenvolver, sendo fundamental a definición de proxectos e a disponibilidade da illa polo Concello. E agora pregunta, como está a tramitación da transferencia da titularidade cos ministerios interlocutores do Goberno Central? A ver, as conversacións están moi avanzadas. Antes apuntei algo na presentación. Estamos falando co Ministerio de Defensa, vale? Son traballos rigurosos que exixen unha documentación moi exhaustiva. Estamos discutindo xa na fase de discutir os propios pliegos do convenio de transferencia, é dicir, as conversacións están moi avanzadas. Que pasa? Que estamos falando de dúas institucións, unha institución que é o Ministerio, outra institución que é unha institución local. Hai aquí un desequilibrio importante en canto a tamaño e jurídicamente ten que ter un encaixe moi perfecto. Estamos falando tamén de que temos que atar moitas cousas, é dicir, non nos podemos lanzar unha piscina, non pode ser antes a transferencia de que teñamos as medidas de control, porque sería un suicidio, é dicir, no momento que a illa se deixe de ser competencia de defensa, eso é un sitio para botellóns perfecto, é dicir, eu sería o primeiro en asaltar a illa, é dicir, temos que ter moi claro e moi atado todos os extremos, non? Por lo tanto, nese sentido, é a única limitación que temos. A vontade de defensa é da absoluta disposición, a vontade do Concello é decidida. Ademais, hai consenso neste sentido, hai consenso das asociacións, hai consenso dos grupos políticos, temos unha comisión de seguimento, temos acordos plenarios unánimes neste sentido, polo tanto, non hai ningún factor en contra de que isto se faga nun tempo moi breve. Cando é o plazo? Pois estamos xa, digamos, no traballo definitorio dos textos que se levarán a firma, pero, bueno, este traballo pode levar tempo, e hai que falar de moitas cousas, pero as negociacións están moi avanzadas. En calquer caso, a vontade tanto de defensa como do Concello é da absoluta colaboración e da absoluta disponibilidade. Sí, con respecto a isto último que está comentando o concelleiro Gregorio, creo que hubo conversas a nivel galego con portos, ¿no? Portos de Galicia, con medio ambiente. Un medio de comunicación de que o Concello podía asumir o que é a xestión portuaria e a xestión do deslinde marítimo, da parte de competencias que ten agora a Xunta de Galiza. Eso como está? A ver, o que se plantea aquí hai un deslinde que se fixo no seu momento, que está completamente se aprobou, é dicir, non se podría dar este paso sin que previamente se houbera feito o deslinde, porque un dos
requisitos o territorio ten que estar deslindado e para ser de titularidade municipal moito máis, non? Por lo tanto, isto se fixo, creo que recordar, no 2003, por lo tanto, o deslinde está resolto. E logo, efectivamente, estamos vendo esa figura que non comprometa a outras administracións, é dicir, estes portos non teñen un uso portuario ao uso, non é unha zona portuaria que este dentro dos usos portuarios, digámoslo así, que ten que estar autorizado por Portos de Galicia, polo Estado, ben. Neste caso non se trata dunha zona de atraque, non tanto dun uso portuario, non é unha forma tamén de evitar meternos en pantanos que vayan a comprometer a transferencia. Por lo tanto, un pouco que adiantaba antes, se trata de conservar as figuras existentes de tal maneira que esta posibilidade se faga viable. É dicir, existen figuras actuales de protección, áreas de influencia da propia illa, que garanten un control sobre a illa. E a idea é darlle continuidade a esas figuras de tal maneira que non teñamos que entrar en solucións a futuro imposibles de resolver, donde teña que intervir outras administracións que poden dilatar, condicionar ou comprometer a solución que temos en mente. Por lo tanto, eu creo que nese sentido temos bastante artellado, non? Creo que está bastante controlado. Logo, bueno, pues os técnicos terán que xurídicamente definirlo nun texto, darlle a forma jurídica determinada, pues, os nosos técnicos do Concello, Secretaría e os propios técnicos da Administración do Estado que terán que definir ese texto. Temos xa algún borrador no que estamos traballando, pero en calquer caso creemos que o temos bastante artellado para non meternos precisamente en jardíns perigosos, non? Alguén máis, Sergio? Bueno, pois se non quere intervir ninguén máis, pois vamos a dar vamos a pechar o evento. Moi ben. Pois nada, gracias entonces a todos e a todas por asistir. Que é desde aquí. Boas tardes, entón, e nada máis, a Comisión de Seguimento para a Illa de Tambo sigue aberta a participación de todos os que estades nela. Agora, con estes novos proxectos, estas novas ideas que estamos seguros de que chegarán a algunha parte e se poderán materializar se todos colaboramos, se todos pedimos axuda a esas entidades, a esas administracións que parece que están facendo posible para que se materialice a transferencia e se conseguimos eses fondos, que este proxecto sea o máis pronto posible unha realidade e que o vexamos. Nada máis, gracias por asistir unha vez máis e se non hai máis intervencións, damos por pechada a xornada. Gracias.